decisión, sino en oposición. Queridos señoras y señores del gobierno de la Junta, por fin no están desertos los votos azules en esta Cámara, como pasa en los premios ordinarios. Publicaba A idade dos extremos, rótulo da súa interpretación histórica do curto século XX, como chamou ele, e derradoiro volumen da serie que abrangue a evolución do sistema mundo dende o século XVIII aos nosos días, un clásico indispensável. Referíndose ao proceso xa en curso no intre en que escribe, Hobsbawm afirma: o que está en crise son as creencias e os principios nos que se fundaba a sociedade moderna dende que os modernos, con mayúsculas, gañaran a súa famosa batalla contra os antigos, con mayúsculas, no albor do século XVIII. Eses postulados racionalistas e humanistas, por tanto, ilustración e modernidade, frente ao antigo réxime e ocultismo. Mais engane, porén, esa crise moral non é só unha crise dos postulados da civilización moderna, é tamén unha crise das estruturas históricas das relacións humanas que a sociedade moderna herdara nun pasado pre-industrial e pre-capitalista e que lle permitían funcionar. Calquera pensaría que Hobsbawm estaba a desenrolar a crise mundial daquela xa en curso dende a mesmiña Praza do Baradoiro. Quero dicir, dende o corazón da Galiza con lentes galegas e visón do alcance universal. Para Hobsbawm, a crise non era só económica, social e político-institucional. Era o porribo unha crise de valores. Por tanto, a involución provocada para actuar contra a reforma reaccionaria a todos os niveis non nos arrastraba a recuo a tempos anteriores á Segunda Guerra Mundial, senón a antes da Revolución Francesa. Non estaba a destruir só o estado do benestar conquistado polos cidadáns a prezo de sangue, cadea e vaguas, senón adiantar os alicerces mesmos do Estado moderno e xa que logo da cultura e dos valores democráticos. Mas tamén destruía as culturas e relacións humanas herdadas dun pasado precapitalista, tan ricaces, por certo, na sociedade galega, até que vostedes e os seus balanceiros franquistas deron a cometer o exterminio da raza labrega e marimbaña e máis da nosa cultura ancestral. Eis, en Galiza, en Europa e no mundo, a fazaña dos amos de vostedes, aos que vostedes serven como sumisos espoliques, executando as políticas homicidas que eles decretan e exercendo o poder contra os cidadanes do común. De feito, estamos a vivir un período histórico de crise sistémica. Máis precisamente, estamos a padecer como cidadanes do común un período de transición entre dous ciclos de hexemonía na etapa contemporánea do sistema mundo. E atopámonos nunha fase de caos sistémico, en palabras de Arrighi, por exemplo, fase terminando o declive da potencia hexemónica no ciclo que remata, ou seja, Estados Unidos, sen que teña emerxido ainda o novo centro de gravedade do sistema, o espazo chamado a ser potencia hexemónica no novo ciclo. Neso consiste un caos sistémico. Esta diagnose, que obviamente non é obra miña, resulta crucial para comprendermos cabalmente o que está a acontecer nos diversos espazos do sistema mundial, tanto do centro como da periferia, tanto da Europa da UE como da África, a que non deixamos entrar aquí, en os distintos níveis e dimensións da súa realidade, o económico, a actual grande depresión, o social, a desigualdade exacerbada, o ideolóxico, o reaccionario pensamento único ultraliberal, e o político, o funcionamento antidemocrático das degradadas institucións de representación e goberno. En concreto, resulta indispensável para comprender e diagnosticar a crise que padece o povo galego e a perversión das institucións autonómicas, porque non é un fenómeno enxebre, senón de importación.
E especialmente resulta crucial para non confundirmos a crise da que estou a falar coa simples crise financeira, ou seja, co reventón do sistema financeiro mundial en 2008, nen coa subseguinte gran depresión na que seguimos mergullados. Porque toda crise sistémica atinxe a globalidade do sistema capitalista e a todas as pezas da súa arquitectura, inda que só apadeza as xentes do común, mentras fan o agosto os magnates do poder económico financeiro e prosperan os seus corruptos servidores. E porque a crise financeira non é máis que unha consecuencia da crise sistémica. Por iso non se remedia, senón que se agrava, con terapias monetaristas neoliberais de austeridade, ou seja, de desnutrición para os de baixo. E adoita ser, ademais, o episodio terminal da crise de hegemonía, como sinalou certeiramente Manuel Wallerstein. O declive da potencia hegemónica comeza na esfera da producción, nomeadamente industrial, atinxe logo ao comercio internacional, mas resiste até o final no baluarte da hegemonía financeira, controlando o sistema monetario internacional e exacerba o seu esforzo como potencia militar para tentar manterse mediante métodos belicistas na hegemonía dun sistema que xa non domina como potencia económica. Así acontecera no declive da hegemonía británica no mundo desde finais do 19. Na famosa Belle Époque, cando Inglaterra xa perdera a hegemonía industrial fronte aos Estados Unidos e a Alemanha no segundo Reich, Guillermina do Kaiser, famoso, o precedente de Hitler, Londres seguía a ser o centro financiero do mundo e a libra a moeda de referencia do patrón ouro. Mas estaba a pique de estoupar a Primeira Guerra Mundial, que abriría a fase de caos sistémico do período chamado de entreguerras, que estoura co crack financeiro do 29 e o apoxeo dos nazifascismos para rematar de vez coa apocalipse xenocida da Segunda Guerra Mundial, os 30 anos de guerras euroasiáticas que foron precisas para consumar o relevo da hegemonía británica pola Yankee no mundo. Por certo, que en 1892, neste recanto fisterrán, un profesor da Universidade de Compostela chamado Alfredo Brañas pronunciar a lección inaugural do curso analizando brillantemente a crise económica daquela súa época, denunciara a concentración e centralización do poder económico e político como causa primordial e defendera un programa de radical autogoverno para Galiza con institucións e potestades xurídicas e políticas que hoxe farían reventar o Consello actual Estatuto de Autonomía. Ademais de que fixera o primeiro balance fiscal, onde se demostraba que xa daquela prenda pagaba máis o Estado do que recibía en servizos e en financiamento de fora. Non estábamos subvencionados, nunca estivemos, fomos expoliados sempre. Non sei se iso ha coñecido vostedes, señores do PP, que instituíron unha fundación co seu nome para secuestrar, silenciar e deturpar o seu pensamento máis xenuíno. Se resucitase, o Brañas, que non era de esquerdas, berraríais aquilo que era o seu lema, como en Irlanda, érguete e anda, menudo epifostio e a sen palomar. As analogías, en contextos diferentes, pero é, coa crise sistémica presente, son significativas e aleccionadoras. Malia que os dirigentes políticos gringos, europeos e españois, e máis os economistas zombis que diz que os asesoran, teimen en non aprenderen da historia ou reneguen por cobardía das súas leccións. Esta crise iniciouse nos primeiros anos 70 do pasado século XX, cando Europa, a Comunidade Europea e Xapón desplazan os Estados Unidos de hegemonía industrial e comercial. A supresión da convertibilidade do dólar por Nixon é a primeira medida para manter a hegemonía no sistema monetario e financiero internacional. A seguida, as políticas monetaristas ultraliberais, inauguradas por o infernal tándem Reagan-Thatcher, abren a vía ao espolio financiero do imperio, e máis a famosa financiarización, ou seja, fuxido dos capitais cara as suculentas operacións especulativas nos mercados financeiros. Non resolven a crise, María Leva, mas instauran a economía de casino, ou seja, o fraude como principio de actuación do negocio bancario. Está dito por William Black, que foi presidente durante bastantes anos do Comité Federal Norteamericano contra o Fraude. Non o digo eu. E engordan a plutocracia especuladora mundial e a balanza de capitais yanqui, sostendo así a súa hegemonía financeira a expensas do empobrecemento acelerado do común cidadán e da correlativa ampliación da desigualdade material e social en todo o ámbito do sistema mundo. É a lógica especulativa do boom e da burbulla analizada por Brenner no canto da producción da economía real, a cada pouco máis desnutrida.
Y los excesivos reventones de diversas burbujas desembocan en un cabo, no reventón del sistema financiero completo, o infarto de miocardio, no corazón del sistema circulatorio mundial, Wall Street, no 2008. Mas a consecuencia políticamente máis grave consiste en que ese proceso sitúa no cumio do poder económico o capital financeiro por riba do industrial e comercial. En prata, a grande banca, grandes fondos de pensións e demais familia plutocrática e mafiosa. De xeito que acontecido o infarto financeiro, esa plutocracia terá poder abondo para impor aos poderes estatais, incluídos os docentes do sistema da propia metrópole imperial, o famoso rescate das mesmísimas institucións financeiras, disque privadas, causantes da catástrofe ás costas do común cidadán. Diferencia notoria co acontecido no crack do 29, saldado con crevas bancarias e até suicidios de magnates, que se fueron ao cielo todos. Por outra banda, o poder financeiro rompe o pacto de posguerra coas clases traballadoras e co poderes políticos de inspiración socialdemócrata, base do chamado welfare state, o estado de benestar, desencadeando unha contraofensiva en dúas frontes. Unha, contra os níveis de salario real das clases traballadoras. Outra, reclamando para sí os espazos ocupados polo sector público e destinados a producir bens e servicios públicos e sociais gratuitos. Comeza así unha auténtica contrarrevolución ultraliberal que aborda combinadamente a desmontaxe do edificio do estado de benestar, a mercantilización de toda caste de ben ou servicio, inclusive os bens clásicamente denominados libres cando estudiábamos nós ciencia económica, como a auga ou mesmo a atmósfera co mercado internacional das cotas de contaminación, e as sucesivas contrarreformas das legislacións laborais que volatilizan o chamado salario social, subvencionan os despedimentos arbitrarios, endurecen as condicións de traballo, entran a saco nos dereitos constitucionais dos traballadores, sinalizan a precarización e a inseguridade, reducen ou suprimen as prestacións por paro, condean a mocedade a ter como profesión a infructuosa apertura de traballo ou exilio, en suma, reducen a maioría social traballadora a condición social que un clásico definira como esclavos libres, libres formalmente, mas esclavos realmente. É iso o verdadeiro contexto determinante do tráxico estado da nación galega al Estado. A causa da traxedia galega non está na crise financeira, que vostedes utilizan como coartada para non defender os cidadãos, como se fose unha catástrofe natural. Oxalá fose un terremoto, como na xangada de pedra de Salamanca, e acontecese o Padornelo, fendese os bordes do macizo xeolóxico arciniano galego e o convertise nun enorme xangada, entendan, balsa, desprendida da Península Ibérica, que derivase os centros de millas cara oeste no océano, convertida en illa como Irlanda, só accesible por mar e non por terra, con aguas territorias propias para a nosa xente mariñeira e o noso complexo marindustrial, e con inequívoca separación física como base da nosa soberanía, e, por suposto, sin os ananos do país, que convirten Galiza entera en país do sanar, e non só determinados centros galegos franquistas cando escribía Celso Emilio. É unha metáfora, claro. A causa externa do agónico estado do noso povo está nos gigantescos poderes que causaron a actual crise sistémica e someteron aos poderes políticos e aos seus dictados ao xeito do ventrílocuo que utiliza os seus monecos para facer dicir o que ele quere sen que o pareza. E o problema interno do noso povo radica na súa absoluta indefensión frente a eses poderes. Os financeiros que toman as decisións a marxe de calquer control democrático e os políticos que son os monecos dese leviatán ventríloco. A nosa carencia de poderes políticos democráticos de noso para nos defender. A diferencia do acontecido nun país tan cativo como Islandia, hai anos, cunha poboación menor que a da comarca viguesa. Porque vostedes non utilizan o poder que lles deron os seus electores para defenderos, senón para someteros ás agresións que lles dictan os seus amos. Os feitos están á vista. Os cidadáns agredidos por esas políticas de exterminio teñen que autoorganizarse e mobilizarse en legítima defensa contra vostedes. E a democracia vota do revés polo forro. E por riba, vostedes executan esas agresións utilizando as institucións constituídas para o autogoverno e a autodefensa do povo galego,
conquistadas nunha longa loita popular na que vostedes non participaron. Esa conducta, nun Estado democrático normal, constituiría delito de traizón, mas ben sei que o actual Estado borbónico vostedes todos son anormais. E velei logo o escenario e os actores que interpretan as consignas da plutocracia ventrílocua de xeito esperpéntico, como no corral nublado celtibérico das luces de Bohemia orientalescas. O que podríamos chamar o Estado bubónico pepeísta do franquismo sen Franco, onde vostedes instauraron enxendo un regime de partido único de facto na mellor tradición nascinecia estalinista. En 1912, o grande escritor canario Benito Pérez Galdós escribía o que lles vou ler sen traducilo, pois que vostedes son políglotas e entenderán. Los políticos, escribía Galdós, se constituirán en casta, dividiéndose hipócritas en dos bandos igualmente dinásticos e igualmente estériles, sin otro móvil que tejer y destejer la jerga de sus provechos particulares en el telar burocrático. No harán nada fecundo, fomentarán la artillería antes que las escuelas, las pompas regias antes que las vías comerciales y los menesteres de la grande y pequeña industria. Y por último acabarán por poner la enseñanza, la riqueza, el poder civil y hasta la independencia nacional en manos de lo que llamáis vuestra Santa Madre Iglesia. Dame igual Santa Madre Iglesia que non santo que o cruce. É a mesma mafia. Non me extraña nada que nese mesmo ano a Real Academia Española, da que Galdós era membro, se negase por segunda vez apoiado como candidato ao Premio Nobel de Literatura, por razones políticas e sobre todo religiosas, aseveran os seus biógrafos. Debo yo coñecemento desa sentencia galdosiana a enorme cultura e erudición dun gran intelectual republicano de esquerda, amigo de meu. E seguramente coñece a sí mesmo tamén amigo e culto de esquerda, Pablo Iglesias Jr. O máis abrallante desa frase don Benito non é só que sintetiza un fidelísimo retrato diagnóstico da descomposición política e involución reaccionaria da primeira restauración borbónica, senón que podería estar escrito 100 anos despois para retratar esta segunda. Mas don Benito non é que fose profético nese retrato, senón lúcidamente visionario da patoloxía conxénita do Estado español, polo menos dende o século XIX até hoxe, a patoloxía que deu cabo mano militar e xenocida do único breve intervalo de política democrática ilustrada a Segunda República dos Azaña, os Jiménez de Asúa, os Castelao e os Companys, malia non ter resolto constitucionalmente o problema da pluralidade nacional do seu ámbito. Así que citar aquí a don Benito non é tan nin anacrónico nin extravagante. É corroborar que a Segunda Restauración, cociñada após a tiranía franquista, deben reproducir a patología política da primeira, retrotraéndonos ao estado de corrupción denunciado por Galdós hai un século nada menos. Se a vostedes non les parece clásico, será que é cómico. Non vou destragar o escaso tempo e enerxía de que dispoño en facer o relatorio de agravios padecidos en o pasado ano con o povo galego a mans dos poderes da Unión Europea e do Estado, uns consumados directamente e outros utilizándose a vostedes como emisarios, pois que en rigor vostedes carecen de autonomía e decisión ou fan uso espurio daqueles outorga o estatuto. Eses agravios os coñecen mellor que ninguén os cidadáns que os padecen a cotío, e nos, os da alternativa galega de esquerda, xa pelexamos todo ano na rúa e aquí con iniciativas na súa defensa que baten contra o muro de formigón co que choeron esta casa dos mortos parlamentar ao xeito só que, polo de agora, en versión virtual, dos construídos polo Estado sionista de Israel en Gaza e Cisjordania. Calquera día construíme aquí, porque cando o embaixador do Estado de Israel en Madrid enviou esa infame carta al traxante contra o Parlamento de Galiza por unha toma de decisión, tuvemos que esos grupos parlamentarios son estilísimos directamente ponendo no seu sitio. Pero agora fai incluso tamén o Estado de Suecia simplemente para conhecer o Estado palestino. Que eso non son os nazis da historia, que rayos son? Problema freudiano na historia. A víctima convertese en mellor.
Ademais, pasado mañán defenderá a miña compañeira Yolanda Díaz con súa inteligencia e lucidez coñecidas as nosas 40 propostas. E xa veremos que apoiada ten. Das 50 do ano pasado, case ninguna foi aprobada, non sei se alguna. E ningún dos problemas que tentaban atallar son resoltos ni paliados por vostedes. Case que todos se agravaron. Ni siquiera foron postas en obra as que eran de vostedes mesmos e foron aprobadas, como acaba de demostrar, nunha relación moi, moi gráfica e moi elocuente a deputada do Grupo Mixto, Carmen Iglesias. O que importa agora, e o que estou a tentar facer, é contribuir a que, cando menos, os cidadãos galegos saiban e entendan por que padecen os gravísimos problemas que poñen nunha situación límite a súa supervivencia individual e como povo. E por que os poderes políticos, lonxe de traballar para resolverlos, gobernan contra diles mentre simulan estar ao seu servizo. Toda a miña vida loitei coa única arma que teño, a palabra veraz, que non significa estar en posesión da verdade, senón ser veraz dentro e ainda máis fora deste recinto, para convertir, combater as mentiras do poder cando é que minte, para fornecer os meus concidadáns antídotos contra o estupefaciente co que a propaganda mentirei do poder cando é mentirado, os narcotiza para tornados sumisos. Sempre asumín aquilo que dixera Castelón o xornalista cando deputado, e xa estamos citando Castelón outra vez, eu non teño vocación de estupefaciente. Todo o contrario, sigo na mesma, pase por pase, porque vostedes minten e a mantenta para convertir os cidadáns en súbditos confinados na ignorancia respecto da política, para manteros alienados. Ese concepto que hai que recuperar, que consiste en tomar como intereses propios deles os que son os intereses dos seus inimigos de clase e de nación. En troques, os que combatemos pola emancipación das xentes e dos povos, teimamos en facer pedagogía e elevarnos o nivel de conciencia e coñecemento dos cidadáns para combater esa súa alienación. Por iso estamos convencidos e os esmagados, ainda que dese xeito tantas veces veremos no inmediato de perder. Non somos buscóns da política como vostedes. Somos xente do povo solidarios coa xente do povo, guste o que custe, mentras teñamos formos e alento. Claro, non somos heróis, nen temos vocación de mártires ao fé. E o primeiro que ten que comprender a cidadanía toda, e digo toda porque parte dela xa o sabe, mas non abonda, é que as institucións do actual regime político, tanto na nación galega, canto no cumio do Estado, están mortas. Son un cadáver que só ten movimento aparente por a acción dos vermes que inzan nil, como en certo famoso conto de terror do século XIX. Hai poucos meses, unha xentil xornalista preguntaba para un xornal digital español cal cría eu que era a saúde da democracia en España. Contestelle facendo unha indispensável distinción. Díxenlle, rotundamente, que nas institucións políticas do actual regime a democracia está morta como sumo na ubi con respiración asistida, é dicir, entubada. Mas díxenlle tamén que en troques, onde sí que a democracia está viva, onde sí que haber unha práctica democrática é na sociedade civil, no seo da cidadanía, no tecido asociativo dos cidadáns, dende as asociacións vixiñais ou agrupacións culturais e artísticas, de cos colectivos feministas ou ecologistas, e primordial nomeadamente nos colectivos e plataformas que nos organizan para a súa autodefensa en resposta ás grandes agresións. Sexe afronte un plan mineiro que tensiona a convertir Galiza en Catanga, sexe en defensa da sanidade ou ensino públicos universais, sexe contra o saqueo dos seus aforros ou o expolio das súas vivendas, ou sexe para levar directamente o poder cidadán ao goberno dos concellos, ou para decidiren como povo o seu futuro e a forma política de ser realmente povo soberano. Porque a democracia, como a república, é primeiro de todo unha cultura cívica antes que unha forma de Estado e regime político. E toda a cultura só existe, só ten vida, se constitúe unha práctica da xente, dos cidadanos. A cultura lingüística galega só existe se o idioma é unha práctica social na fala e na escrita, non un idioma virtual, como fan vostedes. A cultura artística só se hai cidadanos que crían, practican e difunden individual e colectivamente a expresión musical ou plástica en clave autóctona e universal. A cultura democrática acontece yo mesmo, e a súa práctica non pode depender de que as institucións políticas funcionen democráticamente ou non. Baixo as institucións totalitarias do fascista regime franquista, a democracia agromara e logo florecera nos intersticios da sociedade civil.
Moitas xeracións aprendimos e incorporamos a cultura democrática a nosa práctica cívica, social e até política fora e descontra as institucións antidemocráticas daquel regime infame. Por iso sabemos o que custou que as liberdades posteriores non foran dadas de gratis. E por iso detectamos con plena claridade a deriva antidemocrática, o proceso de deturpación e logo perversión e finalmente apodrecemento das institucións constituídas na famosa transición. Ante convertirse no que dixen cadáveres só movidos polos vermes que proliferan intan dentro de eles. Corrupción significa descomposición, de expresión de corpo corrupto de santa non sei que, que non é o caso dos corpos políticos corruptos de vostedes ou das carros da casta de Don Benito. E a prova decisiva de que este regime está corrupto está en que o poder, en case que todas as súas instancias e institucións, reacciona sistemáticamente con actitudes e métodos represivos contra toda a casta de prácticas democráticas dos cidadãos. Para o poder que vostedes representan aquí, os graves problemas sociais que padece como un cidadán non contan. Só contan os problemas financeiros que sei que les impiden atender as necesidades perentorias dos cidadãos. E se os cidadãos practican a democracia por a súa conta, se organizan en autodefensa e se movilizan, protestan e rebelan, daquela o problema non é social, é un problema de orde pública. Manexan vostedes a lei segundo e para o que lles convén. E cando non lles convén, esgrimen a lei contra o dereito. Xa non digo contra a xustiza, que ainda é máis aberrante e acontece cada día. As portas deste Parlamento tantas veces. Os mariñeiros, 6 meses sin ingresos na costeira, viñeron manifestarse e que recibiron os paus dos gorilas, que son unha especie de seccións de asalto S.A. os camisas brunas actuais, só que pagados por todos os cidadãos por seus impostos. E fano acotío na educación, na sanidade, nos servizos sociais, nas condicións de dereitos laborais, no medio ambiente, no manexo e provisión dos recursos energéticos, nos dereitos lingüísticos e así seguido. E no máis grave de todo, na negación do dereito dos cidadãos a decidir. Porque non só negan vostedes o fundamental dereito democrático a decidir as nacións en Estado, esgrimindo unha constitución que vostedes violan cada día, que a teñen derrobada en todo o título primeiro e o título preliminar, e cun espurio tribunal constitucional controlado por sicarios que dictan sentencias anticonstitucionales, ou exigindo que a decisión dun pobo esteña nas manos da maioría dos cidadãos dese Estado que non forman parte dese pobo. Imaginen unha decisión dos cidadãos españoles sobre a súa identidade que estivese condicionada a vontade de todos os cidadãos da Unión Europea. Gostaría eles. Pois non só, tamén negan vostedes o dereito das mulleres a decir libremente sobre o seu corpo e as súas funcións proxenitoras. Tamén negan o dereito a decidir os traballadores sobre o destino da empresa que constitúe o seu medio de vida. É dereito a decidir. Incluso sobre as súas condicións laborais na propia empresa. Tamén negan o dereito a decidir os mozos e mozas sobre a súa formación, as súas oportunidades de traballo ou até verbo de poder vivir na súa propia terra. Tamén negan o dereito a decidir dos labregos e as labregas sobre as formas de cultivo sustentable, dos mariñeiros e as mariscadoras verbo dos recursos pesqueiros renovables, dos enfermos en canto sobre a curación das súas docencias, dos vellos indefensos verbo de poder en pasar o inverno sin morreren de frío. Non existe para vostedes o dereito a decidir dos cidadãos sobre nada que non teñan decidido vostedes primeiro, como lles convenha a vostedes e aos seus amos. Daquela, onde fica aquilo do povo soberano? No inferno ao que condenan en vida vostedes a cidadanía do común. Non teñen escrúpulos e, por tanto, non teñen excusa nem perdón. Resulta evidente, por tanto, que estamos perante un proceso de progresiva divergencia entre a institución do poder e a cidadanía do común que constitúe a maioría social. Unha divergencia que xa desembocou en descrédito absoluto desas institucións e os seus inquilinos e en divorcio e confrontación aberta dos cidadãos cos políticos constituídos en casta, como prognosticaron Benito hai 100 anos e como denuncian agora Pablo Iglesias Jr. e os seus. Mas este drama na nación galega resulta agravado por algunhas condicións peculiares da nosa realidade social e política. É unha evidencia que no tercio do século que vai andar a autonomía
mientras las instituciones autónomas de Cataluña y Euskadi le han gobernado primordialmente fuerzas políticas propias que, mal que ven, defendieron las potestades de autogobierno de sus países frente a expresión e invasión competencial del poder central. En Galicia gobernaron sucursales de la derecha española en el ámbito estatal, más recalcitrante y chauvinista. Ustedes actuaron como cipayos en las colonias, o sea, los indígenas alistados en el ejército colonial de metrópole. De xeito que pusieron las instituciones construidas para prestar a la ciudadanía galega al servicio de las razones de Estado españolas y por arriba en la versión reaccionaria de las oligarquías finalmente corruptas que controlan ese Estado. En él tampoco las necesidades da también maltratada ciudadanía española común. Así que el Parlamento y la Junta de Galicia no canto de servir para propulsar el florecimiento del enorme potencial galego en recursos naturales y humanos, do potencial agrario y pesquero, do tecido industrial, do patrimonio cultural, do tesoro idiomático, da rica diversidad de los nuestros ecosistemas. No canto de eso, digo, el Parlamento y la Junta estuvieron casi que siempre, ahora de verdad, sometidos a los dictados de los poderes del Estado de la Unión Europea, que colisionaban frontalmente con las necesidades de los galegos y las galegas. Venderonnos ustedes reiteradamente cada vez que estaba en juego el dilema de apostar por nosotros mismos o servirnos sus amos. La breve etapa de un diálogo institucional con el presidente Fraga, cuando exhortaba a blindar las competencias del Estatuto frente a los ataques de su gobierno amigo en el poder central, llegó a confesarme en una ocasión: tengo graves problemas con la dirección de mi partido en Madrid, entiéndase, con Aznar, el presidente y vicepresidente de la central de aquel. Ni siquiera un hombre de Estado como él pudo plantarle a cara, elevando su pulso a esos poderes que nos desembagaban y expoliaban. Acabó comprendiendo, impotente, que realmente Galicia funcionaba como una colonia interna del Estado. Y da una pena que ese Estado sería finalmente reducido a su vez a condición de protectorado, cuarto Reich alemán, a raíz de la crisis financiera y a reforma alevosa de la Constitución que dinamitó la soberanía de las propias partes. Demostrará por Badenheim en tiempo ya, en el político Economy Growth, que en la expansión del capitalismo por el mundo solo se libraran de ser convertidos en colonias los países que no tenían recursos atractivos. Y puño ejemplo, ya pongo en contraste con China e India, que eran, por él, economías y culturas más avanzadas que la mayoría de las europeas del siglo XVIII, con modelo que Adam Smith definía como revolución industriosa, en contraposición industrial, y con poderosos y eficientes aparatos de Estado de Administración, e así. Galicia deba ser sometida a un constante espolio, mesmamente por ser un país rico y potencialmente próspero. Mas para realizar o espolio, compre impor o sometimiento político, destruir a conciencia e identidade e sustituir a autoestima por a inoculación do auto-odio, é dicir, o complexo de inferioridade que nos fai sentir culpables das cegas que padecemos, inda que a historia demostre que levamos séculos a lutar contra o espolio e a opresión, e que xa as crónicas do século XVI escribieron la famosa doma e captación de la lista, feita por los de Ford, los de Arras, Turquía, etc. Mas a onda de rebelión cívica, o proceso de autoorganización da ciudadanía más constante, consciente e valerosa, leva camino de se convertir en vaga de mar de fondo e marea viva. A ciudadanía galega está en marcha. Só fallamos por lo de agora as organizacións políticas que temos o compromiso e a responsabilidade de aportar as nosas ideas e o noso esforzo militante a potenciar esa marea, asumindonos que o protagonismo corresponde aos cidadáns e non a nós, e que, por tanto, non debemos pretender suplantar esa cidadanía loitadora e autoorganizada, senón colaborarnos con ela e contribuirmos a que se artelle a nivel nacional galego. Temos que ser ferramentas para esa rebelión cívica, no canto de regalar entre nós por os marcos das nosas leiras electorais, ou enredarnos en retesías por bizantinas disquisicións doutrinarias de patio de colegio. Como me decía un dos meus máis lúcidos compañeros mozos, arde o país e nós discutimos de quen son as mangueiras. Estou a falar para vós, cidadãs e cidadãs galegas do común, activos e rebeldes, militantes ou non en calisquera opción política que aposte pola emancipación social e nacional do povo galego, ou sexa, pola vosa propia emancipación colectiva. Non estou a falar para os ignorantes e férridos e duros, imbéciles e escuros, que non se entenden non como escribir a Condal no poema que é texto do inoficial da nosa nación. Ises fan profesión de ser en xordos e cero. Estou a falar para dentro, mas o bor para
todo para fora desta Cámara. A facer un chamamento a unidade de acción para que amañarmos xuntos e solidarios con respecto da nosa diversidade no combate contra a besta. Castelao, sí, debuxara aquela famosa estampa dunha grande escultura en proceso de construcción, un pé que dicía: non lle poñades chatas ahora mentras non estiña rematada. Traballade nela, hai sitio para todos. Mas para iso, e remato, compre lucidez, valor e xenerosidade. E desculpade que este bello rebelde remate con invocación final. O meu tío Antón, finado, vayamos, oculista, nacionalista e comunista, adoitaba dicirnos aos sobrinhos, ainda nen sequera adolescentes daquela, unha breve estrofa de Pondal, dirixida por Pondal as nais e pais do seu tempo. Dicía así: non lle cantes cantos blandos para dormiñar o rapaz, cántalle cantos ousados que esforzado o peito fan, cántalle o que xa cantara o nobre bardo Gundar, a luz virá para a caduca Iberia dos fillos de Rogán. Amén.